Un ano máis van ser as estrelas, tanto de Papá Noel como dos Reis Magos. O xoguete estrela van ser, por suposto, as videoconsolas e os xogos. E claro, moitas veces os pais, os avós, os que fan a carta dos Reis Magos, vaya, teñen dúbidas, porque claro, hai tanta variedade no mercado que moitas veces non sabemos por onde tirar. Pero isto ten solución, porque está connosco Marcos Fernández, webmaster de códigocero.com. Que tal? Bos días. Bos días. Porque claro, él controla moitísimas estas cousas, non? Entón, claro, comezando polo tema de consolas. Por onde tiramos? Marcos, que? Primeiro está o detalle de que hai as consolas domésticas e hai as consolas portátiles. Vale. Pois veña, vamos a comezar primeiro polas domésticas. As domésticas son as que normalmente se collen no Nadal porque son as máis caras, Sí. hai que pensalo un poquinho máis no investimento. Bueno, que baixaron de prezo, eh? Baixaron de prezo, pero ainda así, en vez de mirar o prezo, hai que mirar máis ben para que se queren esas consolas. Que tipo de xogos se van a utilizar, e según o tipo de xogos podemos optar ou por unhas ou por outras. Optar polas prestacións técnicas dunha consola é unha tontería, o sea, cal é máis potente, cal é máis bonita, iso non é algo que vai importar, o importante é cal ten os xogos que me van gustar. E así, por regla xeral, hai como dúas categorías. Vale. Por unha banda temos a PlayStation 3 e a Xbox 360, que son as consolas grandes, alta definición, pois óptimas para xogos de acción, de tiros, deportivos. A cousa espectacular. A cousa espectacular. A xente que lle gusta Mas para xogadores. ter o cine. Para xente que xogos de cine. Ou para xente que lle gusta xogar, que son xogadores Ou habituais. incluso a xente que te mercou un super televisor de alta definición e quere aproveitalo porque aparte de servir para os xogos tamén serve para ver películas e tamén é unha prestación que se agradece. E logo está a xente que simplemente quere botar unha partida cos amigos ou cos nenos, diversión pura e dura, que buscan pois xogos de deportes, de música, en ese caso hai que ir pola Nintendo, que ten a Wii, a consola así máis de moda, de feito é a que máis vende nestes últimos anos, e curiosamente a única consola que non da baixaban de prezo nin de broma, porque venderan ao prezo que venderan iban a esgotar as asistencias de todos os xeitos. E este ano ten un pouquiño de novidade, é que a xente está un pouco confundida porque hai un modelo branco e un modelo negro. Pero que é o mesmo. É o mesmo. É o mesmo. É a única novidade que lle poñe para dar un toque de exotismo. A diferencia é que o paquete co que venden o paquete co que venden o negro ven con un xogo adicional e un accesorio e tal, o sea, ao final é máis completo. Compensa económicamente comprar a Wii negra e logo está o detalle de que a un neno lle vai facer máis ilusión a Wii negra porque non a teñen os amigos. Claro. Eso é o detalle así para regalar. Pero é cuestión de colorinchos. Xa. Sí, Bueno, pero mira, non son parvos, venden as consolas. De feito, nas portátiles o das cores influe moito. E así tanto a DS como a PSP teñen versións de distintas cores e iso fai que vayan mantendo as ventas ao longo do tempo. Digamos que Nintendo atinou nun nicho de mercado que curiosamente é o máis grande de todos. Atopou un nicho que é o dos nenos pequenos, que son os grandes consumidores de videoxogos, e logo entrou nun mercado novo que non existía, o sea, era moi cativo, Xogadores que era ocasionais. os xogadores ocasionais e o público feminino, que era algo que nun principio, pois admitamos que os xogos de tiros, de fútbol e tal, moito para as mulleres non estaban pensados. E en cambio empezaron a sacar os xogos de karaoke, de festas, e logo si outros incluso un poquinho máis raros, que incluso hai quen nos podría denunciar de sexistas, porque hai un tipo de xogos que chamamos Imagina Ser, que é unha saga que hai para Nintendo DS. Imagina ser mamá, imagina ser diseñadora de moda, son cosas así moi tópicos, tipo, como se fora o equivalente da Barbie nos videoxogos. E logo están as portátiles. Aí está, son as portátiles. Pero nos quedaba algunha máis, aparte da Wii, nesas categorías? O que pasa é que despois, a Wii é a que vende máis para os cativos. Despois, para os maiores está a Xbox 360 e a PS3. Elixir entre unha e outra, o sea, técnicamente son o mesmo. Iso hai que recoñecelo. Que ten? Pero na Wii non podes ver películas. Non. Non, é demasiado... Non ten alta definición, a Wii está máis limitada. É que a Wii, aparte de ser máis barata, é máis barata precisamente por algo, porque o seu hardware... Realmente non é máis barata. A máis barata é a Xbox de Microsoft. Claro. O que pasa é que despois, entre as grandes, hai que ver moito tamén o catálogo de xogos que ten cada unha, e aí sí que pode definir a un xogador optar por a Xbox 360 ou pola PlayStation 3, máis que pola súa potencia. Ainda que hoxe en día o máis habitual é que os xogos señan multiplataformas, o sea, que saian para todas, porque custa tanto facer un xogo que prefiren ter máis público. Credibilizala, claro, en calquera plataforma. Os xogos que hai con exclusiva
hai que recoñecer porque son exclusivos, porque a compañía que fai a consola pon o cheque Mete riba da moita mesa pasta, e di, isto sacadelo só para min e o que perdedes por non vendela para outra, poño eu. Ese é o truco, é para levar a xente a unha consola ou a outra. Pero en realidade non hai así un motivo específico para optar por unha ou por outra. Agás, o feito diferenciador de que a PlayStation 3, aparte de ter o que son os xogos, ten un reproductor de Blu-ray. Entón a xente Que dis que era o futuro, pero... Ao final non está converténdose no novo Laserdisc. O sea, é un soporte para ver películas que só compran os cinéfilos. O sea, para a xente que gusta moito de ver o cine moi ben, con moita resolución, moita calidade, é unha boa opción. Para o resto da xente dalle igual. Dalle igual, sí. Eso depende. Porque chegamos a un momento que xa tanta calidade que xa... Eu sei que a diferencia de prezo entre a Xbox 360 e a PlayStation 3 está moi parella, porque hai menos de 100 euros entre unha e outra. Como unha ten menos cousas que a outra, se as queres equiparar, tens que andar mercando accesorios, entón ao final acaban saindo o mesmo prezo. Que iso sí que é algo que hai que ter moi en conta tamén na Wii, que o prezo é moi enganoso porque ten gastos ocultos. Un compra a consola e venlle cun mando cos accesorios completos, pero é para xogar en grupo. Claro. Se tens que comprar o mando adicional, o detalle é que agora o mando adicional é un mando cun chisme que se lle pon por abaixo e outro que se lle pon con cordel. Son tres periféricos distintos e ao final o conto acaba saindo por 75 euros ou así. O sea, que ao final a consola faz a conta do que che costa a Wii, que son uns 209 euros, e os 75 adicionais, e acaba costando como unha PlayStation 3. O sea que barata. Máis cousas, as portátiles. Sí, veña. As portátiles agora están un pouquiño en guerra, porque as dúas plataformas teñen como se fora dúas versións cada unha. Teñen as versións tradicionais, que son as que coñece a xente, que están baseadas en soportes físicos, o sea, que se venden os xogos nas tendas, e despois teñen modelos preparados para as descargas online, ou seja, que a xente, conectándose a internet, pode mercar así os xogos. Polo momento, isto das descargas non está a gustar moito a xente porque limita as opcións. Por qué? Porque no xogo físico, na tenda, cando compras cando o xogo un pouco vello, baixa de prezo, despois podes vendelo de segunda man, podes emprestarlle aos amigos, e coas descargas digitais isto pérdese. O sea, que aí hai que decidir moito. Iso de querer mercar a máis nova só por ser máis nova, pode non ser un acerto. Igual compensa pillar a vella, que funciona cos discos de sempre e ten outras versatilidades. E que modelos son os que temos? Actualmente temos a PSP, que é a de Sony, que iso está orientada principalmente a xente que lle gustan os xogos de acción. Os que non me gustan a mí, vaya. Son os que ten... Ten de todo no catálogo. De feito, un dos xogos máis populares hoxe é un español, que é o Play Chapas, que é para xogar as chapas, a cosa totalmente inofensiva. O sea, non é nada de tiros, non todos os xogos son violentos. E despois ten a versión PSP Go, que é a que está orientada a descargas, e que polo momento hai que ter tino con ela porque é máis cara. Non se está vendendo moi ben. Non se está vendendo ben. E incluso, o sea, que seña máis cara cando ten menos cousas, moito tampouco convence. E despois de Nintendo ten a Nintendo DS, que é a que xa coñece todo o mundo, esta de dúas pantalliñas que anuncian moitísimo na tele, e que nun principio intentaron vender como que valía tamén para os maiores, porque teñen un montón de xogos de memoria, de estado do cerebro. Iso é un incentivo importante para a consola. Pero despois ten xogos de todo tipo. E o feito de que utilice dúas pantallas, que unha é táctil e que xa cunha plumiña, creou un novo sistema de xogo. E iso sempre ten o seu atractivo. Así a xente ten unha maneira nova de xogar e a parte funcionalle tamén xogos vellos, polo que ten un catálogo importante. E desa tamén sacaron agora a versión orientada ás descargas, que sería a Nintendo DSi, que por iso o detalle de que como é nova, moita xente a compra impulsivamente, hai que pensar que aí hai que mirar se compensa ou non. Hai que reflexionar un pouco. Hai que mirar a ver que o tipo de uso que se vai dar a consola.